Chegada a época de Nadal, todas as vilas adornan as súas rúas e parques para mostrar o seu mellor aspecto nestas datas tan sinaladas. En Vilagarcía, o Concello levou a cabo unha iniciativa novidosa para espertar o espírito do Nadal sen descoidar o medio ambiente. O alumnado das escolas da vila adornarán o parque Miguel Hernández con materiais reciclados. Pois este proxecto trata de facer unha decoración sostible dos árboles de Nadal. Entonces intervimos diferentes centros, todos de Vilagarcía. Cada escola encárgase de adornar unha árbore. Pues estamos decorando un árbol con botellas de plástico reutilizadas y la red también. O alumnado non adorna as árbores de calqueira maneira. Detrás de cada decoración hai unha mensaxe. Esto simboliza los animales que han muerto en el agua por culpa de las redes que están yendo al agua. Las redes de las botellas de agua, de la Coca-Cola, pues eso. Por las lágrimas de las sirenas, de los animales del agua. Como que están tristes, mejor reutilizar las cosas, en vez de tirarlas por ahí. A mensaxe principal é que temos que reciclar máis e coidar o medio ambiente, unha lección que os máis pequenos teñen ben aprendida. Tirando plásticos al agua. Gastando muchísimo plástico cuando tenemos otro tipo de cosas, el cristal, yo qué sé, sí, muchas alternativas. Con esta gran iniciativa, o Concello de Vilagarcía demostra que as vilas poden lucir máis fermosas sen descoidar o medio ambiente.